Eu primeramente o día do notario informaríame mellor da segunda opción porque a verdade é que estaba bastante mellor que a primeira de a casa rural, pero bueno, unha vez coa casa pois estaría ben reformala, aínda que fora custoso e se fora facendo ao longo dunhos cantos anos, pero está ben para revitalizar o rural, mezclar o moderno co vello. Parece unha curtametraxe bastante interesante, xa que nela compárase ao mundo rural co ao mundo da cidade. O mundo rural é verdade que na actualidade está máis abandonado e o que eu faría sería reformar a casa e a vendería. Ben, pois se ben é verdade que a familia dos Pampín botase un pouco a sorte e elixe a primeira opción, sen escoitar a segunda, eu que son bastante fan das reformas, pois me decidiría a arreglar a casa un pouco, a facerlle algúns pequenos arreglos, para polo menos facela apta para pasar ali unhas vacacións, un verán aí coa familia, non usala como casa principal, pero sí como un futuro destino vacacional. Esta curta axudounos a comprender mellor o que estamos a facer neste proxecto. Eu aprendi o importante que é transmitir unha educación en valores para non acabar sendo uns nenos malcriados como os fillos de Concha e Indalecio. Eu escollería a casa, xa que, aparte de que nuns anos pode conseguirse unha casa en condicións e se pode ir reformando pouco a pouco, aparte lle sumamos o valor sentimental que ten para Indalecio, xa que era a casa na que el veraneaba de pequeno. Esta curta parece moi, moi interesante, xa que nos axuda a reflexionar e, de feito, en clase axudounos a valorar as vantaxes que tiña vivir tanto na cidade como no campo. E tamén nos axuda a pensar se é xusto estas dificultades que nos poñen á hora de reformar unha casa. Ben, a idea da creación desta curta partiu dun grupo de alumnos e de alumnas cos que estábamos traballando no proxecto Terra e por outro lado, eles participaban tamén nun proxecto de audiovisual, en traballos de tipo audiovisual no centro. Entón, aproveitamos todo este potencial humano que tiñamos e a partir da obra de Miguel Anxo Prado, na que considerábamos que estaban presentes valores que nós queremos tamén difundir desde o centro, como pois, o respeto polo patrimonio, a especulación inmobiliaria, bueno, algúns destes valores que sempre están presentes no noso ensino. Pois gracias a esta curta aprendín a ser unha persoa máis cívica e respetar o patrimonio que me rodea.